Muy buenos días, veciños y veciñas de Redondela, que os nos acompañades. Antes de dar comienzo a este acto institucional de celebración do 8 de marzo, Día Internacional da Muller, quiero agradecer nuevamente a todas as persoas que hoxe nos acompañades, pero non é só hoxe, son todos os anos, ano tras ano, que facemos esta xuntanza e que facemos que cobre sentido, que nos recoñezcamos como axentes motores da vida do noso concello. Gracias novamente por vir e ser a parte máis importante, vos sodes a parte máis importante desta conmemoración. Veciños e veciñas, asociacións de mulleres, asociacións culturais, concelleiros, concelleiras, tenientes, alcalde, secretaria xeral territorial de Igualdade. Como concelleira de Muller e Igualdade, é unha honra poder compartir con vos o día que conmemora as mulleres aquí en Redondela, onde tantas foron, son e serán parte inesquecible e insustituible na nosa sociedade. Cara á igualdade, temos que camiñar cada día, todos os días do ano, non un só. Sin duda, así conseguiremos avanzar. Como vos decía, hoxe, como cada ano, imos darlle voz á muller. E da man de algunha delas que nos acompañan, percorreremos, como facemos sempre, diferentes sensibilidades e diferentes reflexións, coas que profundizar e lembrar a importancia de considerar o que somos. Do mesmo xeito que a parte masculina da sociedade tamén reflexiona no que son, posuidoras dos nosos dereitos, actoras das nosas vidas e persoas, ao fin, con visión propia dos nosos problemas, das nosas solucións, as solucións que necesitamos darlles. Antes de comenzar con estas intervencións, quería, como fixemos hai uns días na Alameda de Chapela, facer un recordo, facer un pequeno anaco de memoria desta muller que perdimos o ano pasado en Chapela, de Sesé, a quen queremos recordar neste día tamén. Aquí temos un ramiño cunhas flores que nos vai acompañar durante todo o día hoxe nos actos de celebración da muller e a cuya familia lle enviamos dende aquí unha grande aperta e novamente a nosa solidaridade coa súa perda e co seu dolor. E xa, seguidamente, imos comenzar con este acto conmemorativo. A primeira persoa que nos vai dirixir unhas palabras é Noemí Salomón. Conversaremos coa intervención desta pianista, redondelana, que nos vai comentar unhas palabras e que será tamén a nosa acompañante e a executora musical durante este acto. Noemí, como vos decía, é veciña de Redondela, estudiante e profesional da música que leva o nome do noso concello a la por onde ela vai. E despois das súas palabras comenzaremos cunha peza musical para arrancar xa este acto conmemorativo. Moitas gracias. Gracias. Bos días a todos. Son Noemí Salomón, pianista, pianista repertorista, profesora no Conservatorio de Guimarães, en Portugal. O meu repertorio normalmente é música clásica. Como sabedes, pois Beethoven, Mozart, sempre na historia da música tamén foi sempre os homes que tiveron sempre o protagonismo. Entón hoxe o que quero facer é algo distinto. Entón vou a interpretar unha compositora que se chama María Mendoza, española, é actual, a súa carreira é bastante importante porque compouso películas, música para películas, para series, en todo o mundo. A súa música interpretouse en moitos lugares do mundo tamén, como a Turquía, Francia, Italia. Espero que vos guste. Gracias. Thank you.
¡Esta es! ¡A los
feminino. Máis aló de roles sociais herdados de xeración en xeración. Todos nós tomamos forma humana no ventre dunha muller. Homes e mulleres, sen excepcións, compartimos unha mesma orixe microscópica, un óvulo e un espermatozoide. Pasamos as primeiras 40 semanas da nosa existencia no útero dunha muller. Honrando a nosa orixe, darnos como mulleres o valor que nos corresponde, que para existir, tal como existen, antes naceron dunha muller. Traballamos xuntos para deixar en herdanza as xeracións futuras sociedades justas.